Boa tarde. Somos a Asociación Cultural Arume de Caión. Aquí estamos un ano máis, fiéis a nosa festa e cita cos veciños e veciñas, cas festas patronais e todo o que teña que ver con dinamizar a vila de Coión. A de hoxe agardamos que sea unha tarde entretenida e festiva. O que si podemos adiantar é que vai ser unha tarde de récord e con sorpresas. Récord porque é a vez que Arume de Caión trae máis xente a actuar na Plaza da Vila. Seremos, entre os diferentes grupos de música, baile, canto e pandeireta, unhas 80 persoas, que para un pobo modesto como o noso é unha maravilla. E ademais haberá sorpresas porque, como puidestes ver, segundo entrábamos á plaza, temos un novo grupo de baile de xente miúda que se estrena hoxe. E ademais podemos disfrutar de pezas de baile e música que hoxe ven a luz en escenario tamén por primeira vez. E sen máis preámbulos, comenzamos. A primeira peza que vos imos a votar é a Muñeira Vella de Cerqueda. A Muñeira Vella, tamén chamada Ribeirana, é a modalidade máis antigua que se coñece de muñeira. Perviviu ata os nosos días e foi recollida na franxa costeira noroccidental galega, maioritariamente nos concellos de Cabana, Ponteceso, Laxe, Zas e Malpica. O acompañamento musical da Muñeira Vella faise sempre con canto e pandeireta, que se tocan co puño, motivo polo cal tamén se coñece como muñeira empuñada. O baile é reducido, limitado a 2-3 parellas, con pequenas variantes segundo a xeografía. Os homes van sacar punto por turnos, estirados, bailando entre sí, mentres que as mulleres debuxan rodas con forma de 8, dando pequenos pasos ao ritmo, cos brazos baixos e un control total da escea con poder hipnótico dos seus movimentos. A Muñeira Vella era bailada principalmente nos casamentos, onde o biscoito ou molete, que se chama regueifa, que as mulleres portan na cabeza, como ides saber, era repartido ao final da danza entre os convidados ao casorio, símbolo de fartura e boaventura para os recén casados. Esta ribeirana que imos estrear hoxe foi recollida no lugar das Pozacas, en Cerqueda, concello de Malpica de Bergantiños. Agradecer á familia de Rosario das Marías do lugar de Cerqueda que nos prestou amablemente grabacións dos seus santergos bailando e tocando aló polos anos 80. Agardamos a disfrutedes e a valoredes tanto como a nós, porque son tesouros vivos de Bergantiños. Cantan as nosas maravillosas atalaias coa súa mestra, a Nedreira. Un auténtico placer.
As dúas muñeiras seguintes que vamos a votar, a diferencia desta muñeira bella coa que abrimos a actuación, son xa muñeiras máis modernas, tamén chamadas muñeiras novas, posteriores no tempo, con outras cadencias e outras variantes. Primeiro votaremos Muñeira de Leira, que imos ver en primeiro lugar e que se caracteriza principalmente polo seu modo de bailar baixo, pouco saltado, cos pés dos bailadores, incluso nos cruzados por detrás, bastante planos co chan. A música do cuarteto, vívida e alegre, pertence ao repertorio dos Viqueiras de Ordes, coñecidos recandeiros da zona. A continuación virá a Muñeira de Boimorto, alegre tamén e de ritmo vibrante, que se caracteriza principalmente por unha forma moi característica de mover os brazos dos bailadores no momento en que se abren as rodas da coreografía. Esta Muñeira de Boimorto vai ser interpretada en segundo lugar polo grupo Sabadeira, da asociación. O nome Sabadeira é un substantivo femenino que se refire á cantidade de pan que se coce toda xunta para a semana. Isto, unido a que as mozas que conforman este grupo ensaian os sábados á tarde, non podía máis quedar como resultado algo fermoso, verdadeiro e ben unido. Traballan moito e ben, e disfrutan máis que non perden ningunha. Agardamos o disfrutedes.
Seguimos. Vamos presentar as seguintes dúas pezas. A primeira, Zocas, e despois veñen os pescos con foliada de Sanfins e Aldiña de Baldaio. Zocas é unha peza que bailamos a maioría de caioneses e caionesas que nos iniciamos no baile tradicional da man do noso ben querido Palancas, Jesús Marzoa. Aló polos anos 80 e 90. Non se trata dun baile, trátase dunha danza, tamén chamada danza, pois ambas cousas poden parecer o mismo, mas non son sinónimas cando falamos de baile tradicional galego. Baile é unha cousa, danza outra. Os movementos desta danza son distintos aos de calqueira baile. A forma ca que interactúan as parellas entre sí tamén é diferente. E incluso as figuras que se debuxan ou coreografía durante o transcurso da peza distan moito de simples filas, rodas ou tablóns. A peza recibe o nome polo calzado de madeira que as mulleres levan nos pés mentres danzan. E o vestiario diseñámolo con moito mimo, buscando e investigando en arquivos fotográficos e preguntando a aqueles que tanto saben do noso traxe e nos asesoran sempre amablemente, na procura de que o que levamos á escea reflexe na medida do posible o que no pasado houbo. Non escapar do que fomos, reproducilo, asomalo e disfrutalo. Zocas, como todas as danzas, é unha peza longa, exixente. Consta dunha parte lenta e unha parte máis rápida, ambas con ritmo de muñeira. Na parte lenta, as zocas acompañan os corpos e movementos a ritmo xeitoso, mentres que na parte rápida, as mozas deixan o calzado de pau a un lado e bailan descalzas en carpíns. E despois dos cantos de taberna, despois é o turno dos cantos de taberna, cos pescos, acompañados ao acordeón polo seu mestre, Fran Barcia. Démonos conta aos pescos, dentro dos cal me inclúo, que tocar a pandeireta non é o noso. E parece que cantar nas tabernas mollando a palleta nos presta máis. Daquela é o que imos a facer a partir de agora. Botaremos seguidas Foliada de Sanfins e Aldeiña de Baldaio, dúas pezas ideais para cantar a coro despois dun xantar nunha sobremesa. Trátase de temas populares que seguro que vos soan. Se gostades contar con noso, adiante.
Votamos outra, Vamos outra aí, Pancho, sácate aquí, Pancho, veña aí. a ver ese músico. Aldea de Badallo, Aldea de pocos hombres, aquellos pocos que quedan, llaman de remendafoles, ay galeno, ay galana, por el río baixo hai unha troika de fe, corre porque chove vai, ben mollada o fe, por el río baixo vai unha troika de fe, corre porque chove vai, ben mollada o fe. No me tires con pedriñas. Quería aquí outra cousa, poder mirar un biquiño, o modo que ninguén ousa, o modo que ninguén ousa, ai galelo, ai galala, por o río abaixo vai unha troika de fe, corre porque chove vai, ben mollado o fe, por o río abaixo vai unha troika de fe, corre porque chove vai, ben mollado o fe. Caballera de San Xurto. Caballera recortada, a cara caballeiriña, perdi na miña navalla, perdi na miña navalla, ai galelo, ai galala, por o río abaixo vai unha troika de fe, corre porque chove vai, ben mollada o fe, por o río abaixo vai unha troika de fe, corre porque chove vai, ben mollada o fe. Hai o faro das Sisargas. Está partido en dos cachos,
vai, ben mollada do pé. Polo río abaixo vai unha troita de pé. Corre porque chove, vai, ben mollada do pé. Polo río abaixo vai unha troita de pé. Corre porque chove, vai, ben mollada do pé. Polo río abaixo vai unha troita de pé. Corre porque chove, vai, ben mollada do pé. Pois seguimos. Seguinte peza que imos abordar, en realidade non é unha peza, é un conxunto delas pequeniñas, se chama Imende, e a continuación estrénanse no Torreiro o grupiño que vos dicía de xente miúda, que non se podían da chamar de outro nombre, chámanse Miudiños. Vamos primeiro con Imende. O lugar de Imende na parroquia de Noicela, aí no concello de Carballo, leira coa nosa vila, camiño de Malpica. Tan só 4 kilómetros nos separan desta aldea que noutrora puxo o noso patrimonio inmaterial ao alcance de toda Galicia, neste pequeno curruncho de Bergantiños. Imende, tamén chamada a capital de Noruega, foi sempre terra rica de música, bailes, boas tocadoras e maxistrais bailadores e bailadoras. As coplas, tonadas, o xeito a pandeireta dos informantes como Visita, Ramona, Carmena, Natalia e outras tantas, poden escoitarse a día de hoxe en infinidade de asociacións culturais, grupos folque, por toda a xeografía galega, festivais folclóricos internacionais. O que consegue que estas xentes da Imende, que hoxe en día non están na maioría dos casos connosco, sexan xa eternas. Estes traballos de recollida intensos nos anos 80 e 90 tamén permitiron conservar e perpetuar puntos e picados de baile que con tanta elegancia coreografiaban Manolo de Muché, o Realisto, Carmiña, Bienvenido, Fina, e tantos que hoxe día, por desgracia, xa non están connosco. E aí vai a nosa pequena homenaxe a todos os veciños deste concello limítrofe. Os nosos grupos de baile e as pandereteiras atalaias botarán un paso doble, unha muñeira, un maneo e unha muñeira corrida que esperamos que sexa do grado de todos vós e que viva Imende. A continuación veñen os miudiños, tempo de presentacións. Será a súa primeira vez. Son 13 artistazos que, co bo facer das súas mestras Patricia Miño e Tatiana Vilas, están tendo os seus primeiros encontros co noso baile, as nosas músicas e a nosa cultura. Son Rebeca, Gala, Oumi, Elena, Laila, Lis, India, Inés, Arán, Breo, Gonzalo, Diego e Xairo. E xuntos forman un novo grupo de Arume de Caión que se chama Miudiños. Podedes aplaudir, se queredes, claro. É só dicir que votarán para nós un chotis de Malpica e unha muñeira corrida. Damos paso a Imende.
marenche queridiña, o marenche o mar de bala, o marenche queridiña, o mar nunca ten parada. Ay a la la, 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 ay a la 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 la. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay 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 la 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 la. Escribíache unha carta, se matizou veras lere, sellada salera outro alaballo ben querere. Ay a la la, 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 ay a la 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 la. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay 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 la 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 la la
A ver, botamos un chotis? Sí. Quen quere un chotis? Veña, vai. Lunes y martes y miércoles 3, jueves y viernes y sábado 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 y 6. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Lunes y martes y miércoles 3, jueves y viernes y sábado 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 y 6. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. O mar enche queridiña, o mar enche o mar de bala. O mar enche queridiña, o mar nunca ten parada. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Ai a la la, ai a la la, ai a la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la,
Escribíache unha carta, se mati souberas lere, se ia das a ler a outro alabai o ben querere. Ai a la la, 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 ai a la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Non me dijades que non son pa comelos. Seguimos. De seguido, os petiscos botarán para nós Xota de Castro de Ribeiras de Lea, Lugo, cun xeito de bailar e adonerar os brazos lixeiramente distinto ao que costumamos ver na parte máis occidental de Galicia. E a continuación, as nosas pandereteiras as atalayas Pois salteime unha cousa. Dos máis cativos da asociación pasamos agora a un grupo de baile dos que fai 10 anos estaban nesta mesma situación, estreándose nas festas do Corpus e Carmen de Caión, os petiscos. Quen os viu e quen os ve. Continúan prácticamente todos e todas xuntas desde o inicio, máis hormonados e adolescentes a día de hoxe. Pero aí seguen ao pé do cañón. Aínda que o seu nome fai referencia a algo pequeno ou cativo, todos eles e elas son cada temporada máis grandes, en todos os sentidos, e tamén mellores bailaríns e mellores bailarinas. Votarán para nós na súa primeira participación de hoxe Muñeira de Castro de Ribeiras de Lea, de Lugo, que estrean este ano da man do seu profe Andrés Nalla, e coa que acadaron un premio nun concurso de baile tradicional esta temporada. E a continuación, o grupo de baile da Asociación Cultural Arume de Caión, xunto coas atalayas, farán un pequeno monográfico de Montemayor, parroquia interior do noso concello. Un mar en montaña, vamos. Falar de Montemayor é falar de Olimpia. Quen non escoitou falar de Olimpia de Montemayor? Ou viu un vídeo seu? Ou a viu nalgúnha canle digital? Ou bailou con ela uns puntos nalgúnha foliada? Ou escoitou subida nun escenario acompañando a grandes como Xavier Díaz, etc. Olimpia, persona de trato amable e cercano. Todo o que imos bailar, cantar e tocar hoxe referido a Montemayor foi un regalo seu. Teño orgullo de poder contarme entre as súas amizades e poder disfrutar non tanto como me gustaría da súa compañía. Humildade e saber. Montemayor ten a sona, Montemayor sona ten. Montemayor ten a sona de cantar e bailar ben. Botade un ollo, un oído e decídeme se non é certo. Lume. ¡Veña, mozo!
Avívalo, avívalo, avívalo para arriba, avívalo, avívalo para Santa Margarita. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 la. ¡Hala, que pase vos! Aquí vine, aquí quise, aquí me mandaron dire, aquí tengo corazones, se lo quiere recibir. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 la. Somos dos campos de Santa, no nos podemos dejar.
Seguimos. Volvemos de novo cos petiscos en escea, que nos votarán dúas pezas seguidas. Primeiro votarán para nós Xota de Castro de Ribeiras de Lea, Lugo, cun xeito de bailar e de onerar os brazos lixeiramente distinto ao que acostumbramos de ver na parte máis occidental de Galicia, e despois votaránnos a Muñeira do Outeiro. E a continuación, as pandereteiras as atalaias estrearán un novo tema para nós. Trátase dun canto de arrieiro. Noutrora, un arrieiro, tamén chamado carreteiro, era aquela persoa que tiña como oficio o transporte de mercadorías dun lugar a outro empregando animais de carga, chamados bestas, cabalos, burros, mulas. Por tanto, todos os cantos de arrieiro, como este que imos escoitar aquí, son cantos ligados a un oficio. Este canto de arrieiro que imos escoitar hoxe foi recollido a señora María Castro Romero, en Silván, Herbecedo, provincia da Coruña. É unha das pezas máis icónicas do noso folclore, que non deixa a ninguén indiferente cando se escoita. Xa nos contaredes. Veña, mozos!
Xa imos chegando ao remate. De seguida, veremos sobre o escenario Xota de Baldaio, musicada a acordeón e voces cunha sonoridade que invita, senón a bailar, a contonearse na mentre xa escoitada. O baile, recollido no Concello de Carballo, caracterízase por puntos lucidos e complexos, con voltas de brazos, con moito dinamismo e xeito pendular de movementos en tablón. E a continuación, os petiscos volverán para nós a bailar Muñeira Mariñana, unha das pezas de gaita máis dinámicas e lixeiras de ritmo, na que os bailadores bailan en primeiro lugar puntos por parellas de forma libre e independientes, para despois bailar unha coreografía conxunta. A complicidade entre os bailaríns dentro desta peza e ter un bo fondo físico e idade axeitados axudan. Agardamos sexan do voso agrado.
Ai, canto ver os seus anos, sabendo que sabemos. Vamos xa casi rematando, casi. Vamos cos pescos. Novamente cantos de taberna. Estando de festas como estamos, con tanta sesión vermude por medio, e brindis, e sobremesas, e chupitos, non podíamos deixar de votar para todos vós un tema que estreamos este ano e que ven perfectamente para o día de hoxe. Titúlase Los borrachos. Sen facer apoloxía do alcohol, nin moito menos, sen mirar para ninguén. E con todo o bo humor do mundo. Este tema é todo el unha homenaxe ás ganas, a querer pasalo ben, á compañía, á familia e aos amigos. A letra fala 100% de Caión, de forma que non sentirse identificado ou identificada é imposible. Seguro que moitos o coñecedes e servirá para ir cerrando o pase por hoxe de Arome de Caión. Vai por todos os presentes. Viva yo e mi compañía. Saúde. Del cielo cayó un gran garrafón para los borrachos que hay en Cayón. Ave, ave, a beber vino. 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 La llave cayó, lo primero que se ve son unas buenas muchachas, ¡aupa! Y las camas sin hacer, las camas no tienen prisa. Primero se echa una siesta, porque el tiempo necesita, ¡auma! Descanso para la fiesta, fiesta que nunca nos falte, el Carmen y los milagros, porque vino para la barra, ¡auma! Vino de buenos muchachos, los muchachos de Cayón, son unos buenos muchachos. Solo tienen un defecto, ¡aumba! Que son un poco borrachos. Si son borrachos que sean, a nadie le importa nada. Ellos pagan lo que deben, ¡aumba! Al terminar la semana, pagaron lo que debían. Y le dice el tabernero, ¡aumba! Otra semana se fía, que un día al trabajo, vino a verme de día, está alegre, ¡aumba! Y para descansar de día, apaga luz, Maripepa, apaga luz, que no se puede dormir con tanta luz. Los borrachos en el cementerio juegan al mus, apaga luz, Maripepa, apaga luz, que no se puede dormir con tanta luz. Los borrachos en el cementerio juegan al mus. Pobrecitos los borrachos que están en el campo santo. Pobrecitos los borrachos que están en el campo santo. Que Dios los tenga en la gloria por haber bebido tanto. Apaga luz, Maripepa, apaga luz, que no se puede dormir con tanta luz. Los borrachos en el cementerio tienen salud. Ahora, sí. Bueno, ahora sí que rematamos. Vamos a presentar as dúas últimas pezas e xa traballamos, Turno agora para o baile. O grupo de... Manolo.
É o borrachera que levo. O grupo de baile botará rumba, xota e muñeira dos Sancares, de Lugo, con música do repertorio de grandes gaiteiros lucenses como Marentes ou O Pozo, e con puntos recollidos nas montañas do Pior de Nedo, o señor José Uría Vilor, un dos grandes informantes da montaña, gran bailador, aínda en activo. Todo baile en roda e o xeito e os puntos que imos ver difiren moito do que estamos acostumados a ver por aquí. O que non é máis que outro sinal da enorme riqueza e variedade do noso patrimonio espallado por todo o territorio galego. E para o remate, os nosos músicos botarán un paso doble para que todos vos animedes a arrimarnos, a agarrarnos un pouquiño e deixarnos levar pola música. Aires de Bergantiños, do repertorio dos hermanos Moreira, por ACR, cos seus acordeóns, a unha tarde ben bonita na que non choviu. Son Esteban Blanco, presidente e director da Asociación Arume de Caión. Gustaríame agradecermos en nome da directiva e todos e cada un dos que formamos esta gran familia a vosa asistencia e o voso tempo. Se gustades para o ano de Dios quere, máis. Mirade a mí que guapa vai. Vai guapa, de verdade.